Ola, son o Helio, o segundo elemento da taboa periódica. O meu descubridor foi Pierre Janssé, e o meu símbolo é este. O meu descubrimento remonta no ano 1868, onde durante un eclipse solar observa unha línea de cor amarelo sobre o ceo e deixou resistado tal acontecemento. Son un gas noble. É un elemento con menor punto de ebullición de todos os da taboa. Son o único líquido que non pode ser solidificado. Ao baixar a temperatura, mantéñome sempre en estado líquido. Ademais, son incoloro, inodoro e insípido. E non son reactivo, é dicir, son completamente inerte. Para que me usan? Pois moi sinxelo. Úsame para facer tubos luminosos de gases. Tamén úsame en reactores nucleares. No inflado de globos. En tanques de oxígeno para buceo. Ademais, son utilizado no comercio, xa que os códigos de barra das caixas de supermercados e de tendas están compostos por helio e neón. E xa non teño máis tempo, despídome de todos vós e vémonos noutra ocasión.